Ola, bo día. Como moitas saberedes, hoxe é o aniversario do nacemento de Rosalía. Hai 180 anos que nacía a poetisa máis coñecida de toda Galiza. E aínda que o tempo pasa, a vixencia dos seus poemas non tanto. Por iso, quero sumarme a esta videohomenaxe. Vendéronlle os bois, vendéronlle as vacas, o pote do caldo e a manta da cama. Vendéronlle o carro e as leiras que tiña, deixaron o xollo, ca roupa vestida. María, eu son mozo, pedir non me é dado, eu vou polo mundo para ver de gañalo. Galiza está probe, e a Habana me vou. Adiós, adiós, prendas do meu corazón. Ánimo, compañeiros, toda a terra é dos homes. Aquel que non viu nunca máis que a propia, a ignorancia consome. Ánimo, a quen se muda a Dios o axuda. E aunque agora vamos de Galiza lonxe, veres des que tornemos, que medraron os robles. Mañán é o día grande, o mar, amigos. Mañán Dios nos acolle, no sembrante a alegría, no corazón o esforzo, e a campana harmoniosa da esperanza, lonxe tocando a morto. Este vaise e aquel vaise, e todos se van. Galiza, se non me quedas, que te poidan traballar. Tes, en cambio, orfos e orfas, e campos de soledad, e nais que non teñen fillos, e fillos que non teñen pais. E tes corazóns que sofren, longas ausencias mortás, viúvas de vivos e mortos, que ninguén consolará.